Recordades que vos dixen que as xudías de Matabaixa, como teñen un ciclo de vida moi corto, que se poden plantar 2 ou 3 veces no ano, o sea, a principios da primavera, durante a primavera e máis no verán, para seguir tendo, o sea, estamos en otoño e estou empezando a recoller as que vos plantín, que ademais fixen vídeo, e estou empezando a ter fruto, que de outro xeito non teríades, porque é unha planta de ciclo moi corto. Pois iso mesmo pasa con outro tipo de plantas que teñan o ciclo corto. Por exemplo, o tomatillo verde mexicano, agora o que plantín a principios de primavera, xa está rematando o seu ciclo. Acabo de arrancar dai unha planta, estaba xa a planta bastante velliña, pero aquí teño unha plantiña noviña que xa empeza a querer dar frutos, e con isto quero vos dicir que as plantas que son de corta duración, que só duran 2 ou 3 meses, tendes tempo a plantalas máis veces ao ano que solo non na primavera, o sea, para que unha horta sea productiva todo o ano, hai que plantar máis a menudo. Estas plantas de ciclo corto son unha excelente alternativa para poder seguir tendo comida máis que solo en julio e agosto.